Ola, somos Lucía López, Irene Pérez e Lucía García de cuarto de ESO do IES Lagoa de Antela. e este é o noso traballo. Decidimos facer este traballo para comprobar como afectaba a humidade na queima. Nos facíamos unha queima de 5 minutos e despois comprobábamos a humedade do ambiente, a temperatura das cinzas e canto pesaban. A nosa hipótese era que canto máis humidade contiveran as follas, máis tempo tardarían en arder. E ao pasar os días e se foran secando, tardarían moito menos e arderían mellor. Tras 5 semanas investigando, concluímos que a nosa hipótese era correcta e conseguimos, ademais, ordenar as especies según ardían mellor ou peor. A que mellor ardía era o carballo e a que peor o piñeiro. Moitas gracias.